Cando todo parecía encarrilado para que Sanidade comezara a construir o Centro de Saúde de Meis, a situación dá un xiro que pon en risco o proxecto. A Consellería paralizou o protocolo firmado co Concello ao descubrir que había un acordo plenario no que PP e BNG escolleran a finca da Rochela para construir o ambulatorio. Ante esta situación, o goberno de Marta Giraldez sae o paso para defender a súa xestión, indicando que esa finca xa fora cancelada pola Consellería. Cando o PP presenta esta moción da finca da Rochela no mes de xaneiro, nos lle decimos que vamos a pospoñela para o pleno de marzo porque nos esa finca xa ofreceramos. E porque nos dixeran, en aquel momento, nos dixera que era prioritario construir unha sola planta e nos dixeron que era mellor buscar fincas rústicas para facer o plan especial e que estábamos en eso. Segundo explican dende o Concello, a presentación á Xunta fíxose presencial e non por rexistro, co que non teñen xustificante de facela, pero si teñen a contestación da Consellería, que indica que o Goberno de Meis presentou 4 parcelas que non cumprían cos requisitos. Dende o Goberno local indican que a da Rochela era unha destas parcelas e defenden a súa xestión e a súa veracidade. E fala en concreto, unha delas está topada nun ramal de acceso á autovía, se refire concretamente ao do nudo ou da pedra, non? É dicir, se se recoñece que se enviou, se remitiu esa parcela e que se reenviaron as demais. A continuación, o Goberno local presentou a parcela da Parga, unha opción que dende a Consellería valoraron moi positivamente e pola que ambas administracións comezaron a traballar. Dende o goberno de Marta Giraldez sinalan que as presas por firmar o protocolo eran para poder garantir a compra do terreo, xa que teñen un acordo coa propiedade que con este retraso pode poñerse en perigo. Pero ese acordo ten unha fecha de caducidade. Se este problema fai que perdamos a finca, pois evidentemente o responsable non é esta alcaldesa nin este goberno. Dende o goberno de Marta Giraldez culpan o Partido Popular de querer boicotear a construción do centro de saúde e lamentan que o BNG o apoie. Acusan a ambas formacións de desleais. Me dá tanta pena que hasta teño medo que se utilice para boicotear a compra. Como todo o que se fixo hasta agora, fundamentalmente por parte do PP de Meis. Por eso me dá moita pena que o BNG lle faga ese xogo sucio ao Partido Popular de Meis. Me dá realmente moita pena. Ante esta situación e para salvar a construción do centro de saúde, o goberno de Marta Giraldez convoca un pleno extraordinario para presentar a parcela da Parga como localización idónea. A convocatoria dun pleno extraordinario que se vai a celebrar este próximo martes, vendeiro martes, pola tarde, ás 9, no que se vai a pedir que se refrende o protocolo que asinamos, que se refrende a proposta da finca de Parga. Eu entendo que a oposición non vai a ter ningún problema en votar a favor. O pleno terá lugar o martes ás 21 horas. A votación determinará a continuación do proxecto da Parga.